Sí? Bueno, pois moi bo día a todos e a todas e moitísimas gracias unha vez máis por acudir a esta rolda de prensa posterior a Xunta de Goberno celebrada unha vez máis esta mañá. É unha Xunta de Goberno que eu califico de moi importante, como espero que así sea de acordo de todos, despois de anunciar todos os acordos, que os 16 acordos que concretamente se adoptaron na mesma, algúns de moita relevancia. 16 acordos que mobilizan 1.770.000 euros, lóxicamente unha cantidade moi importante, e combinan evidentemente unha visión estratégica, porque se adoptan decisións de carácter estratégico máis alá da xestión diaria de realización de proxecto político, e por outra parte esa actuación directa do territorio, que é sobre todo a cooperación con concellos e entidades, lóxicamente que se dá sempre. E digo o de acción estratégica, porque sin dúbida hoxe tratamos de un tema moi importante que seguimos tratando, que para nós é fundamentalmente importante e no que se damos pasos concretos, como é o tema da vivenda. E hoxe aprobamos as bases do segundo Plan Provincial de Vivenda, un plan provincial que iniciamos o ano pasado, froito dun acordo tamén na modificación de abril, igual ca este ano, pero que o ano pasado iniciábamos un pouquiño pois con carácter experimental, tuvo unha acollida extraordinaria por parte dos concellos, se quedaronse moitos concellos fora dese plan, e, por lo tanto, este ano que fixemos é máis que duplicar, casi triplicar, pasamos de 500.000 a 1.200.000 euros a dotación deste plan, e, por lo tanto, pois, máis que duplicaremos os beneficiarios. Indicar tamén que, como cuestión fundamental, para que nadie quede, que nas bases recollemos que os concellos que tiveran feito a solicitude o último ano, o ano anterior, e que non entraran, non acadaran a financiación solicitada, pois que eses concellos terán prioridade e, por tanto, serán atendidas todas esas demandas que quedaron fora da convocatoria do ano 25, e logo se incorporarán moitas máis, porque a cantidade, como digo, é unha cantidade importante. Estamos, como ben saben, ante unha cuestión fundamental, que é a vivenda, unha cuestión fundamental que creo que nestes momentos, conforme a diversas enquisas, é o principal xa problema que temos como país e tamén, por suposto, como provincia, e este problema nós podémoslo convertir nunha oportunidade, que é o que queremos, é dicir, aquí hai moita vivenda baleira, e, por lo tanto, esa vivenda baleira pode acoller a moitísima xente e fixar poboación, reteñer poboación, incrementar poboación e, por lo tanto, torcer claramente as bases o que é a tendencia da demografía, que agora vai incrementándose xa desde hai uns anos, pois favorablemente rompeu esa tendencia a baixa e vamos incrementando prácticamente a un ritmo de 1.000 persoas por ano na provincia nos últimos 3-4 anos, pero que queremos incrementar moitísimos máis, porque temos moitas posibilidades. Recordo que para o Partido Popular, nas diversas administracións que goberna, concretamente aquí tamén para o Grupo Popular na Diputación de Ourense, a vivenda é un aspecto fundamental, por eso recollemos como un aspecto estratégico e por eso duplicamos ou triplicamos o esforzo orzamentario para conseguir que os 14 concellos que recibiron esa financiación o ano pasado, este ano sean moitos máis, sean máis do doble. Bueno, saben que estas axudas van destinadas para que os concellos adquiran, rehabiliten, en definitiva teñan vivenda para alugueiro, que é residencial, que é o que se busca, e con elo está claro que é facilitar ese acceso á vivenda, porque se non hai vivenda non se pode fixar poboación, e por suposto isto vai ademais cos servicios que vai xunto cos servicios que se deben dar aos concellos. Pero a vivenda, un problema fundamental, donde que a Diputación, dentro das nosas posibilidades e non sendo unha competencia, ten unha aposta clara e estratégica por axudar, neste caso, os concellos a que teñan máis vivenda. O segundo punto
desta Xunta de Goberno foi a cooperación municipal, a acción directa cos concellos. Neste caso, aprobamos un total de 310.000 euros en actuacións directas en concellos, bueno, que van, bueno, teñen os detallados aí, pois van desde melloras de urbanizacións de residencias de maiores, eficiencia enerxética, mellora de parques infantiles, melloras urbanas, vías municipais, humanización e mellora de espacios públicos, etc. En definitiva, os servicios que nos piden os concellos e que fan máis doada a vida das persoas. O detalle de todo, de cada unha dos concellos beneficiados e a cuantía de cada unha delas, igual co título das obras de cada unha que se van a executar en cada unha delas, pois teñeno na nota, teñeno aí, por lo tanto, pois evidentemente non nos vamos a parar con ese detalle. Bueno, tamén houve modificacións do Plan Cooperou. Evidentemente o Plan Cooperou é un plan vivo, un plan no que os concellos sempre teñen o poder de decisión, igual que nun primeiro momento fan unhas propostas de obras ou servicios, teñen a facilidade durante todo o ano de poder cambiar, obviamente, esas modificacións, esas propostas iniciais, e así foi o que nos pediron os municipios de Bande, de Carballeda de Valdeorras, Padrenda e Xunqueira de Espadañedo, e que nós, da Deputación, primando esa autonomía municipal na decisión dos investimentos e servicios que queren prestar, pois por suposto que atendemos. Nós o que queremos ser útiles e axudar e non dificultar. Por outro lado, seguimos con outro plan. Creo que levamos feito moitos plans novidosos neste mandato, algúns con máis importancia cuantitativa que outra. Acabamos de ver o plan de vivenda, non? No que está xa aquí chegamos ao 1.200.000, pero hai outros plans que tamén son importantes para os concellos, como este plan que é o de modernización do territorio, cunha liña de 100.000 euros para cartografía digital de rueiros municipais, os rueiros municipais. O que facemos é colaborar cos concellos, financiando unha parte moi importante, porque ben sabemos que no rural é difícil esa localización das vivendas, é a veces complexa a numeración das mesmas, e o que facemos a partir de experiencias que tiñamos con algúns concellos e que puxamos a disposición da Deputación, e fixemos un primeiro plan o ano pasado, e é que, se non recordo mal, 10 concellos pois renovaron completamente a súa cartografía municipal, a súa cartografía urbana, e ademais non solamente a renovación, é dicir que senón que esa numeración que se fai de xeito xurídico, é dicir, se fai de xeito como corresponde, logo se materializa tamén en placas concretas, é dicir, non solamente se fai unha numeración nova, racional, perfectamente integral, e todos os concellos pois exactamente saben, porque sabemos que hai, se ustedes van a calquera concello, vemos que hai incluso diferentes numeracións que non saben nin de onde veñen, e é realmente bastante complexo. O que se fai agora é racionalizala, unificala, ter unha única numeración e logo chegar a poñer, además, cun único modelo de placas xeolocalizadas, pois o número da casa, que ademais está, xa digo, numerada físicamente de xeito homoxéneo en todo o concello, e por outra parte xeolocalizada como corresponde. É un programa que non ten unha cuantía moi importante, pero que realmente, sobre todo en concellos pequenos, sirve para actualizar efectivamente esta necesidade fundamental de localización das vivendas. Tamén temos unha clara vocación de apoio ao tecido asociativo, e ademais das apoios que lle podemos dar xa con carácter individual, temos unha convocatoria de concurrencia competitiva que son os 100.000 euros para obras de asociacións veciñais, que tamén levamos aquí. Unha liña que comenzou con 30.000 euros no ano 24 e que pasou xa no ano 25 os 100.000 euros, que este ano se volven a manteñer. Consolidamos, por lo tanto, esta colaboración cas asociacións de veciños que dan vida aos povos, que manteñen a cohesión social e que fomentan dunha maneira moi importante a participación social nos diversos asuntos. Desde logo, é unha aposta tamén esta
a de asociacións de veciños que dende a Diputación queremos fomentar, queremos incrementar, e que xa digo, bueno, naceu modestamente con 30.000 e este ano xa se consolida triplicando, máis que triplicando esa cuantía, e que esperamos seguir aumentando. Pero tamén temos unha aposta clarísima por a cultura, como sempre, e aquí adoptamos un acordo tamén que é a convocatoria de 60.000 euros de axudas para festivais, ciclos e actividades culturais abertas a entidades públicas e privadas que permitan financiar proxectos ao longo de todo o ano. Esta financiación destas iniciativas pode acadar ata o 70% do seu financiamento e ten un impacto real nos concellos e na actividade cultural da provincia. Porque a cultura tamén fixa a poboación, tamén xera actividades e tamén construe comunidades. Creemos, por lo tanto, que a cultura é un elemento fundamental na dinamización do territorio e a alma do territorio. Falamos de obras, falamos de vivendas, falamos de rueiros, de asociacións de veciños, pero tamén falamos de cultura no rural, e nunca mellor dito que esta aposta por esta liña xa consolidada. Remato xa deixando clara unha idea. Este goberno temos un modelo claro e firme de provincia. Acreditámoslo efectivamente con as diversas actuacións que levamos a cabo, e creo que esa aposta por a vivenda, por a cultura, por a colaboración cos concellos, etc., pois creo que queda acreditada. Como decimos, luns a luns. Hoxe é vivenda, hoxe son rueiros, hoxe é cultura. Por lo tanto, sigue sendo apoio aos concellos. Eu creo que cada luns hai boas noticias para a provincia, e iso é o que nos anima a conquerir esa finalidade de modelo de provincia, porque este modelo, como acabamos de indicar, pues combina accións estratégicas e dotadas orzamentariamente dun xeito importante, como é o plan de vivenda ao que me acabo de referir. Este modelo é un modelo de cooperación cos concellos. O xoves teremos o pleno correspondente a este mes, e aí se visibilizará con datos moi importantes que xa nos permiten ter un balance importante de legislatura. Estamos no terceiro ano de legislatura, en 3/4 partes da legislatura, e vamos a acreditar con datos, con cifras, e por tanto sin ningún tipo de controversia, como se pasou de pouco máis de 30 millóns de euros de investimento en concellos aos máis de 100 millóns de euros que levamos neste mandato. E, por tanto, a cooperación cos concellos, que cada luns aquí desgranamos en forma de axudas a concellos, pois, bueno, é produto destas modificacións, é produto da aprobación do Plan Cooperou, é produto das modificacións que teñen como finalidade os concellos, que tamén, obviamente, a teñen outras e tamén o teñen outras entidades sociais, deportivas, etc., que veremos o próximo día. E, por suposto, apoio ao tecido social, cas asociacións de veciños, e impulso á cultura con esta aprobación destas axudas para festivais, para actividades culturais, que son a alma, sin dúbida, da nosa provincia, que nos permiten, pois, que, insisto, esa actividade que se leva a cabo, esas inversións que se levan a cabo, ademais, se fagan nun contexto de colaboración social, nun contexto en onde as persoas podían relacionarse nuns locais adecuados, e, dende logo, con actividades que de outro xeito non se podían levar a cabo. En definitiva, o que queremos é unha provincia con máis oportunidades, co que decimos. O problema da vivenda tense que convertir nunha oportunidade para esta provincia. Non paro de decir o mismo. Aquí hai un problema grandísimo en toda España, e aquí temos máis de 100.000 vivendas baleiras na provincia. Un disparate. Aproveitando unha parte desas vivendas, fixaríamos poboación, crearíamos riqueza, encheríamos de vida a nosa provincia. Eso é un obxectivo, por eso aprobamos o plan de vivenda. Unha provincia con máis oportunidades, unha provincia con maior equilibrio territorial, de aí a axuda aos diferentes concellos que conforman esta provincia, é unha provincia, en definitiva, que todos queremos con máis futuro, que por o que traballamos ou debemos traballar as institucións. Isto é o resumo dos principais acordos levados a cabo hoxe nesta Xunta de Goberno, na que, como digo, se tomaron 16 acordos importantes que mobilizaron 1.770.000 euros. Mais nada, e moitas gracias, e quedo a súa disposición para calquera aclaración sobre isto ou calquera outra cousa que vostedes consideren solicitar.
Bos días. Eu quería traer de novo a pregunta polo tema co Consorcio Provincial de Bombeiros. Non sei como está a situación, se baralla a súa participación no pleno do xoves. Como? Se vai? Non sei se van vir ao pleno do xoves. Non sei se virán ao pleno do xoves. Eu creo, cada un é libre de tomar as decisións que estime, non? Hai unha concentración aquí anunciada dos GES que non ten nada que ver cos bombeiros. En definitiva, o tema dos bombeiros, que son os que dependen directamente de nós, sobre os que temos que dar unha resposta de xestión. Estamos falando de que os GES son grupos, por lo menos de momento, municipais, e, por lo tanto, non é a Diputación a que debe dar esa resposta, por lo menos únicamente, non? Pero non eludimos a nosa responsabilidade. Os bombeiros si tuvo unha mesa técnica, unha mesa na que a cuestión é unha cuestión que falamos fundamentalmente de interpretación de tipo económico. Hai dúas diputacións que interpretamos que despois de facer unha relación de postos de traballo e un convenio no que houve subida tanto 27%, calquera outra subida debe ser relativizada ou estudiada pormenorizadamente, evidentemente tendo en conta esa importantísima subida que tuvo lugar o convenio, e estamos abertos, evidentemente, sobre todo os informes xurídicos, neste caso os informes da intervención, e estás a punto de rematar e próximamente se dará esa solución. Hai dúas diputacións, Pontevedra e Ourense, que entendemos que hai que por lo menos matizar esas subidas, e hai outras que consideran que teñen posicións distintas, pero igual que nesto teñen posicións distintas, noutras tamén a temos nós distintas a eles. Así que o que nos gustaría unificar criterios e deixar que solucionar ese problema, pero en todo caso estamos pendentes dese informe técnico. Bo día, presidente. Bo día. Falando un pouco deso de unificar criterios, os seus compañeiros de Lugo xa registraron no Concello unha moción de censura, creo que será xa o próximo día 7, e quería saber se nunha situación que creo que podríamos dicir semellante ou quizáis un pouco peor en Ourense, o Partido Popular non encabezaría ou non intentaría encabezar tamén un movimento deste tipo no Concello. Eu aquí varias cuestións. Primeiro, non é unha situación semellante. O Partido Popular en Lugo ganou as eleccións e ten 12 concelleiros. Aquí non ganamos as eleccións e temos 7 concelleiros. Creo que hai unha diferencia bastante notoria. Eu, se tuvera ganado as eleccións no Concello de Ourense, tería unha iniciativa distinta no Concello de Ourense, obviamente, ao que somos agora. Recordemos, porque cando eu volvo, e agradezco a pregunta, non? Porque eu volvo a decir que parece que toda a culpa de que goberne o señor Jácome en Ourense é do Partido Popular, e eu nego a maior. Primeiro, se hai algún culpable, que eu non creo que sea culpable, cada un obviamente vota o que quere, o primeiro culpable serían os que votaron. Mayoritariamente votaron a democracia orensana en términos de debate de partidos. Estamos falando de 10 concelleiros frente aos 7 do Partido Popular, aos 6 do PSOE e aos 4 do BNG, non? Por lo tanto, creo que iso é importante. En Lugo quedouse a pouco máis unhos centos de votos da maioría absoluta, levase tendo unha maioría absoluta, levase estando a piques de ter unha maioría absoluta, e son 12 concelleiros, e quen de verdade debería manter esa gobernabilidade é o Partido Popular. Non foi posible e agora se produce esta situación. Evidentemente, nós aquí podemos artellar unha maioría alternativa a Jácome, sí, pero eu sigo dicindo que para eso temos que ter o apoio, e nós, se nos dan unha maioría alternativa, pois claro que, por suposto, podríamos, además sería incluso menos polémica, no sentido de que sería unha maioría de partidos, non habría ningunha persoa que pertenecerá a un partido e que apoie agora a outro partido, sería unha maioría pura e dura de partidos, ainda que ideolóxicamente separados, evidentemente, unha maioría de partidos. Pero hai unha cuestión, que hasta onde nos sepamos, nin PSOE nin, por suposto, Bloque van a apoiar nunca un alcalde do Partido Popular, que é o partido mayoritario na oposición en Ourense. Se PSOE e Bloque apoian un alcalde do Partido Popular, pois estudiaríamoslo sen ningún problema, pero as manifestacións sempre que dixeron, e cando se planteou a moción de censura esta, quen quería encabezar era o PSOE, que é a terceira forza.
E o Bloque dixo que de ninguna maneira gobernaba co Partido Popular. Por lo tanto, eu creo que queñen quedar perfectamente claras estas cuestións. Primeiro, quen ganou as eleccións e quen lle deu as eleccións en Ourense foi o pobo de Ourense. Foi o pobo de Ourense que deu 10 concelleiros á democracia orensana, non foi o Partido Popular. O Partido Popular chegou a un acordo de investidura en donde se respetou esa maioría no Concello, a vista de que non había alternativas, esa se respetou esa maioría na Diputación onde nos ganamos. Un acordo de investidura, non de gobernabilidade. Segundo, na conformación de maiorías alternativas deberían ser entendo que en torno á lista gañadora. E aí surxe o segundo punto. Nin PSOE, nin Bloque van a permitir un goberno do Partido Popular. Bueno, pues entonces cada un asuma as súas responsabilidades. Que máis? Quedou todo claro? Moi ben, pois xa nos vemos. Moitas gracias.